Boas tardes. Moitas gracias aos compañeiros de Sabia Aire Limpio por invitarnos. Vou intentar falar en galego, aínda que non é a lingua na que falo normalmente, non? Pero bueno, vamos a intentalo, non? Moitas gracias pola vosa presencia. Decir que formo parte da plataforma Abierto Aire Limpio dende que no ano 2007, bueno, casi mellor foi no 2008 cando nos enteramos do proxecto para queimar neumáticos na cementera de Toral de los Vagos, no Bierzo, non? Entón constituíse unha plataforma para intentar evitalo, non? Na que participaron diferentes entidades, tanto de carácter social como do mundo agroalimentario, non? Entón, eu vou facer simplemente un pequeno repaso un pouco da nosa pequena historia, non? Desde o ano 2008, non? Entón, un pouquiño, pois, como surge Bierzo Aire Limpio. Ao principio éramos un pequeno grupo de xente a que nos apoiou dentro do primeiro momento, porque nos preocupaba moito o tema da incineración dos neumáticos, non? Entón, fomos, de alguna maneira, pois, tratando de explicar á poboación os danos que isto podía ter, non? Para a saúde, tamén no noso caso, que hai é unha zona con produción agroalimentaria e vamos, que somos unha zona, sabedes que o Bierzo pois ten unha importante, digamos, industria agroalimentaria, entón preocupábamos o tema de que podera tamén afectar, non? Pouco a pouco pois foise sumando, digamos, o sector agroalimentario a esta preocupación, non? Entón, xa vos digo que empezamos, de alguna maneira, pois, a xente, pois, digamos, do mundo máis concienciado, do mundo, por así decirlo, do mundo ecoloxista e demais, e logo, pouco a pouco, foronse sumando outros sectores, non? Logo, xa, máis adiante, legalizamos a asociación como tal, de cara a poder ter unha actividade permanente e tamén para a hora de presentar xurídicamente, presentar iniciativas e demais para evitar o que nos consideramos que era algo peligroso para a saúde. Entón, logo xa en 2008, o 29 de novembro de 2008 convocamos unha movilización que saiu bastante ben, a que acudiron unhas 2.000 persoas. Xa nese momento pois eran diferentes sectores da poboación, estaban preocupados polo tema, e vamos, que ainda que era un día así medio con xuvia e tal, pois ainda participou, entendimos que tiñamos un certo apoio social, non? Entón, pois un pouco isto foi o proceso de tal. Xa máis adiante, non? Conseguimos xa a implicación do sector agroalimentario. Aquí nesta foto, pois vedes, pois mira, a muller que se ve era a presidenta da Asociación Berciana de Agricultores, o señor do medio é o presidente naquele momento da denominación de origen dos vinos do Bierzo, e aquí tamén deste lado pois está o xerente da bodega Descendientes de J. Palacios, que é a bodega, digamos, que fai uns viños de máis alta calidade que se exportan a todo o mundo, non? Entón, digamos que foi un momento importante para a nosa asociación polo apoio que fomos pouco a pouco amasando da sociedade, non? Nesta, por exemplo, nesta diapositiva, vedes unha manifestación que convocamos. Isto foi no 2011, o 14
do 5 do 2011, foi unha manifestación, naquele momento tamén contábamos co apoio de Prada Tope, que é unha persona no Bierzo tamén moi coñecida, o xerente do Palacio de Canedo e dos viños Prada Tope. Conseguimos levar adiante esta manifestación dentro dunha plataforma nova que se fixo, que se chamou Salvemos o Bierzo, e os medios de comunicación falaron entre 8 e 10.000 persoas as que participaron nesta movilización. Logo tamén outra iniciativa posteriormente á movilización foi a proposta dunha persona que se dedica a correr en maratóns, fixo 7 maratóns seguidos en 7 días, a continuación, correu durante 7 días 7 maratóns para salvar el Bierzo, que tamén tuveron bastante repercusión. Estas son as imaxes da chegada á cementera, e tamén, bueno, tamén a xente respondeu moi ben nese momento. Produto precisamente desa resposta social, en aquel momento xa tocaba, digamos, porque primeiramente digamos, o proceso administrativo duraba 2 anos, pero tuveron un ano máis, lles permitiron un ano máis de ampliación. Entón, xa era un momento, digamos, de dar unha autorización na vía administrativa, e a propia Xunta de Castela e León decidiu, pois, en aquel momento pensamos que debido ao apoio social e demais que tiñamos e a preocupación social que había, pois non permitir a autorización para a quema dos neumáticos. Entón, bueno, seguimos un poquinho avanzando. Logo tamén fixemos unha cadena humana en 2013 que rodeamos o que é toda a manzana onde está a Xunta de Castela e León 3 veces, o sea, fixemos, digamos, lle dimos 3 voltas digamos, a manzana onde está tal, e foi un pouco, bueno, seguimos un pouco avanzando tamén. Isto tamén, bueno, a nos parecía tamén que había que facer, porque non só era o problema, igual que aquí tamén tuvechedes o problema dos neumáticos, pois tamén isto estaba pasando en diferentes cementeras no Estado español. Entón, nos pareceu importante que había que promover a constitución dunha entidade, dunha coordinadora, para facer máis forza e ter máis presión social a nivel tanto, digamos, das autoridades, tanto autonómicas como estatais. Entón, aquí, isto foi a primeira reunión que se deu da coordinadora estatal de plataformas contra a incineración de residuos. Nesta foto se ve un pouco mellor, que foi na Universidade de Ponferrada. Aquí explica un pouco cales son os obxectivos da nosa plataforma: desarrollar unha cultura da sostenibilidade que garantiza a salud e o futuro económico da comarca. Apostamos por un modelo productivo respetuoso con as persoas, con os recursos naturales e con su conservación. Isto, bueno, nos aparte do tema pois sempre estamos, digamos, traballando no Bierzo, pois para que, porque lamentablemente son moitas industrias, sobre todo agora a nivel, pois, con todos as subvencións da Comunidade Europea, dos Next Generation, bueno, todas estas cuestións as que se queren instalar no Bierzo, en moitos casos con proxectos moi lamentables, moi mal, digamos, con moi pouco respeto ás persoas, á saúde, a todo, moi mal feitos e demais. Produto deso e dun equipo de xente que temos na asociación, con coñecementos e moi especializada a hora de facer as alegacións e tal, e co equipo xurídico co que contamos, pois hemos conseguido últimamente paralizar diferentes proxectos que pretendían, pois, digamos, asentarse no Bierzo. Aquí falamos, por exemplo, de algúns deles, que pretendían instalarse ali. Por exemplo, proxectos de carácter, por exemplo, nas montañas do Bierzo,
proxectos eólicos, proxectos, por exemplo, pretendían levar un proxecto de palas eólicas, digamos, en teoría de reciclaxe de palas eólicas, que tamén pretendían facelo sin as medidas necesarias, hasta o punto do escándalo de que iban a facelo a intemperie, digamos, o corte das palas eólicas, co polvo que se iba a levantar, que perto dese lugar do polígono do Vallo está o pantano, digamos, con moi pouco respecto ás propias leyes ambientales. Ademais, tamén outro proxecto de biogás que conseguimos parar en Castropodame, tamén, que iso novamente trae acarreado logo unha macrogranxa, tamén o conseguimos paralizar, tamén en moi pouco tempo se conseguiron pola propia xente, tamén o propio Axuntamento de Castropodame e das xuntas vecinais pedironos asesoramento, que xa axudáramos co tema das alegacións, e conseguimos que lle deran para atrás, os mismos promotores, pola propia resposta social que se planteou. Entón, a realidade é esta. Nos apostamos por proxectos que sean respetuosos ca saúde no Bierzo, temos feito diferentes campañas. No ano 2016 a Casa de León en Madrid agasallounos con un recoñecemento a nivel oficial na Festa da Exaltación do Botillo de 2016 por o noso traballo. Isto é un pouquiño tal. Logo, con respecto cando se presentou, a todo isto tamén a nosa experiencia se parece tamén un pouco a daqui de Ural, non? É dicir, primeiramente a empresa, debido á presión social que mantuvemos, primeiramente presentou unha autorización ambiental integrada para facer cemento sin máis cuestións, pero logo pouco a pouco foi metendo, primeiro en algúns casos como modificación no sustancial, como é o tema da biomasa, noutros casos como modificación sustancial, como é o caso dos neumáticos fora de uso, pero pouco a pouco foi tratando de ir metendo residuos, non? Entón, nos temos ido presentando alegacións, en algúns casos máis de 2000 alegacións, chegamos en algunha ocasión a presentar hasta 4000 alegacións. Aquí é unha reunión que tuvemos cando presentamos 11.000 firmas na sede, en Valladolid, na sede da Junta de Castilla e León, por representantes dos diferentes partidos políticos. Neste caso é unha xente do Escarabajo Verde, que é un programa ambientalista da 2 de Televisión Española, tamén veo a gravarnos ali o Bierzo, interesándose polo noso tema. Logo tamén unha cousa que agradecemos moito é o apoio social que vamos mantendo na sociedade, aínda ca presión que hemos sufrido por parte de Cosmos e do entorno de Cosmos, que nos chegaron a facer un SLAP. Un SLAP é un xuicio, é unha denuncia para tratar, digamos, de presionarnos e de meternos medo, e denunciáronos por denuncia falsa, gañamos o xuicio, pero, digamos, esa presión e tamén nas redes sociales e demais, non? Nos íamos para o tema dos xuicios, sempre o diñeiro, como non temos ningún tipo nin a pedimos de axuda de carácter institucional, fixemos un crowdfunding fai 2 anos que conseguimos 6.000 euros, acabamos de rematar en tiempo récord que conseguimos outros 6.000 euros, que se fixo, con 91 donativos. É un pouco como digamos, conseguindo os cartos para o tema xurídico, que levamos peleando, xa vos digo, dende 2008, non? Esta é a nosa presidenta, Elena, a nosa nova presidenta. Eu estuve uns cantos anos tamén de presidente da asociación. É un pouco un mensaxe que ela dice aquí nestas palabras: non dudes de que un grupo de ciudadanos conscientes e comprometidos poden cambiar el mundo. De hecho, sempre ha sido así. E aquí rematamos. Darvos as gracias. Decir 2 situaciones de éxito, xa remato aquí. Tuvemos últimamente dous éxitos bastante importantes. Un foi un dos residuos que conseguiron aprobar
como que penso que quero recordar que foi como modificación no sustancial, foi o tema do orujillo de la aceituna, o sea, os residuos da aceituna. Conseguimos demostrar no xuicio que tuvemos os peritos que presentamos que iso na combustión genera hexano, que é un compuesto, unha sustancia cancerígena, e por este motivo tuveron que retirar da autorización ambiental integrada. E logo, últimamente, bueno, aquí só teño unha páxina, tuvimos o que é o xuicio no TSJ polo tema dos neumáticos, e aínda que o perdimos, había 3 magistrados, 2 homes e unha muller, e unha das magistradas nunha posición moi sensata, e nos parece ademais que, vamos, que moi de xusticia, pois ela plantexou e aceptou o plantaxamento dos nosos peritos de que os filtros non estaban preparados para capturar as sustancias que xeneran a incineración de neumáticos, non? En canto que esos filtros foron diseñados precisamente para outros combustibles, como eran os primeiros que tuveron as cementeras, que eran, bueno, primeiro o carbón, o gasol, os arranques, e aparte o tema do coque de petróleo, non? Que son os combustibles que tal. Entonces, que non estaba, digamos, que os non entendía que esos filtros non cumplían ou non para capturar as sustancias, os elementos que se poden xenerar na combustión, por exemplo, como o negro de carbón, que é un carcinógeno, e outros elementos que se generan na combustión. Entón, estamos satisfeitos, e agora con esta colleita que fixemos, pois vamos a ir ao Supremo, apoiándonos neste voto particular desta magistrada que digamos, estuvo de acordo cos nosos peritos na defensa deste tema. E, bueno, xa remato aquí. Moitas gracias pola vosa escoita, e esperemos que podamos colaborar nun futuro, porque aquí o que está en xogo fundamentalmente é a saúde das persoas. Moitas gracias.